Rosalía, os alumnos de terceiro e cuarto de primaria fixemos un mural para homenaxeala. Neste mural desenvolvemos plásticamente un poema de Luís Iglesias Souzas, titulado Meninas, que evoca uns temas importantes de Rosalía. Meninas, vaiamos á festa, que xa non son horas, que xa canta a risa da xente por fora, que xa se oen bombas e fogos trisqueiros, que lonxe se escoita o son dos gaiteiros. Que pasan os coches, que rin os meniños, que volen contentos os vellos camiños. Que baile, que amigos, que risas, que traxes, que olida pan de trigo, que festa de achada. Bailade, cantade meninas, bailade contentas ata a madrugada.